Que o Hospital Provincial de Pontevedra manteña o uso sociosanitario. Esta é unha das posturas que o Partido Socialista defende no seu programa electoral de cara ás eleccións do 28 de maio. O futuro goberno municipal ten que plantarse e ten que dicirlle á Xunta de Galicia que non, que o Hospital Provincial ten que manterse para usos sociosanitarios. O Hospital Provincial queremos que albergue esa unidade de hospitalización de crónicos, pero tamén o Hospital Provincial ten que ser un sitio no que podamos ter un centro de día, ter unha atención sociosanitaria moito máis completa e moito maior da que temos. O alcaldable socialista é partidario de manter nestas instalacións a futura Facultade de Enfermaría da Universidade de Vigo, non así de converter o provincial nunha residencia universitaria, como propuxera o candidato popular Rafa Domínguez. E nós aí vamos a colaborar ao 200% coa Universidade de Vigo para poder ter esa residencia universitaria. Hai un espacio que está aquí ao lado, que é o antigo asilo en Loureiro Crespo, que é verdade que é propiedade da Igrexa, que haberá que tratalo, que haberá que compralo, que haberá que ver en que condición se pode facer esa compra, pero que sería un edificio maravilloso para poder facer unha residencia universitaria, moito mellor que o Hospital Provincial. É grande, xa está habilitado como residencia, como zona de estar, ten un xardín maravilloso. O Partido Socialista de Pontevedra presentou hoxe as súas propostas en materia sanitaria. Entre outras cuestións, defenden a creación dunha unidade de atención temperá municipal e a posta en marcha dunha escola municipal de educación para a saúde. Tamén reclaman que o aparcadoiro do Gran Montecelo sexa gratuíto e público. Fose un aparcamento gratuito, polo menos para os pacientes e para os acompañantes dos pacientes, que son os que teñen que pasar horas e horas e que non poden estar pagando a tasa que require un parking, que ademais por experiencias de outros sitios nos que o Sergas privatizou as prazas de aparcamento, sabemos que suelen ser precios non precisamente baratos. A activación dun Instituto Municipal da Saúde que coordine as competencias do Concello en materia de saúde pública, a elaboración dun programa de atención integral á discapacidade ou reclamar a Xunta o incremento dos recursos destinados á saúde mental son outros dos postulados socialistas.